Pois moi ben. O ano pasado fixemos unha quedada que foi a pijamada. O ano pasado xa funcionou moi ben con 70 rapaces, 75 rapaces. Este ano fixemos dúas pensando que, bueno, a demanda foi grande o ano pasado, funcionou moi ben, o boca a boca, a xente animouse moi ben. Este ano vamos a facer unha pijamada onde xa se apuntaron 110, 115 nenos e unha festa como de fin de ano. Os nenos tamén, bueno, como os maiores teñen festa de fin de ano con orquesta e tal, os nenos, por que non? Van a ter tamén a súa festa con DJ, fotocall. A idea é que veña cunha temática arregladiños de corbata, pajarita, as chicas así guapas, monas, e facer unha especie de festa para nenos. A pijamada está pensada un poquinho para, a ver, é toda orientada para nenos entre 8 e 16 anos, pero sí que vai haber nenos máis pequenos nas pijamadas, porque, bueno, facemos xogos, dinámicas de xogos, facemos tamén peli ao final, damos unha peli, é unha dinámica máis de xogos e de disfrute. Na outra tamén van a disfrutar, pero vai ser un poquinho brindar, tomar as uvas, como se nos puxéramos no ambiente de fin de ano dos adultos, pero para os nenos. Sí que hai unha franxa de edad un poquinho máis alta, hasta os 16 igual, pero sí que, polo que vin polo listado, hai moito rapaz de 15, 14, 16 anos, que, bueno, eles como non salen en principio en fin de ano, xa é unha excusa para vir aquí ao liceo, tomar as uvas cos amigos, dormir fora da casa e pasar unha noite diferente. Están ocupando todo o que é o salón. Claro, os pais veñen totalmente de acordo con colchóns grandes para que os seus fillos durman cómodos, e claro, os colchóns montanos antes de actividade, e casi ocupan casi todo o que é o chan do salón de actos. Por iso vamos a limitarnos a esos 100, 110 rapaces como máximo. Pero, bueno, moi ben, funciona moi ben, e en poucos días está xa as plazas cobertas. Durmen fora da casa, é para nenos de entre 8 e 16 anos, temos DJ, temos fotocall, xogos, toda unha especie de dinámicas para que os nenos pasen ben. Depois, ás 2, 3 da mañá, vamos a dormir, os que podan dormir, e hasta o día seguinte que recollen os pais. Keep those hands up for tonight again.